Moción do BNG sobre a construción dunha estación de autobuses. Voceiro do BNG ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Os espazos públicos urbanos son elementos fundamentais de socialización e de cohesión social e, polo tanto, deberían poder ser utilizadas en boas condicións por toda a población. Expulsar ou impedir a presencia de persoas do espazo público é un atentado á igualdade de oportunidades desde esa óptica. E neste sentido, a invasión indiscriminada dos automóviles no espazo público forza unha privatización que é urxente revertir por pura sustentabilidade ambiental, mas tamén para avanzar na calidade de vida da veciñanza. Alén disto, xenera unha siniestralidade viaria urbana enorme e innecesaria e unha sensación de perigo que fan disfuncionais os accesos aos poucos espazos públicos con destino á poboación, prolongando dunha maneira anómala, segundo os pedagogos, e artificial a dependencia infantil. No BNG defendemos a necesidade de conseguir espazos públicos de calidade, accesibles, seguros, con usos plurais e, en definitiva, que sexan centros de convivencia e de socialización. Isto, obviamente, implica unhas modificacións profundas na mobilidade urbana e dos centros da nosa cidade, cunha necesaria inversión da prioridade entre os diferentes modos de mobilidade, establecendo unha nova relación xerárquica onde prime o peón, dando paso a mobilidades amáveis como a bicicleta, posteriormente o transporte público e, finalmente, o automóvil. Dar coherencia a esta nova orde supón un cambio moi profundo en todos os ámbitos, priorizar pavimentos, iluminación, niveis de circuitos, etc., e unha elevada reducción e pacificación do tráfico motorizado individual mediante impulso, mesmo a partir de xestións con outras administracións, dun transporte público colectivo con frecuencias e usos acaídos e enfocado desde a óptica da optimodalidade e as distintas posibilidades que poidan existir segundo as características propias de cada lugar e das necesidades de acceso en cada caso. O obxectivo xeral é devolver ao conxunto dos espazos públicos ás persoas. Para iso é preciso concibir o espazo público como que realmente é un dereito básico das persoas e unha obriga da administración de importancia similar a outras prestacións sociais ou servizos públicos. Dar prioridade absoluta ás persoas, acceso democrático e equidade no uso dos espazos públicos. Para isto, obviamente, o transporte público é un actor fundamental. A nosa cidade dista moito de ofrecer uns espazos públicos de calidade á súa veciñanza, recorrentemente sacrificados como estacionamento, autorizado ou non, tolerado as máis das veces por falta de acción da propia administración local, e unha das carencias que redunda nesta situación é a falta dunha mínima organización no transporte público por estrada, do cal conflúen en Betanzos varias liñas que paran cada unha nun lugar diferente, prácticamente. Isto, polo xeral, entorpece e obstaculiza o tránsito, sin entrarnos xa na utilización como estacionamento de vehículos particulares, as áreas de parada de autobuses e outras patoloxías da mobilidade urbana. O debate sobre a mobilidade, necesidade e a ubicación dunha estación de autobuses na nosa cidade é vello. Houve un proxecto para construíla na Feira Nova, que non callou e desfigurou o antigo campo da feira, transformando nun espazo máis de estacionamento de vehículos privados, e houve unha modificación inconclusa das normas subsidiarias para emprazala entre a estación Betanzos Cidade, o Mendo e o Parque, nun espazo que o urbanismo do PSOE reserva para un centro comercial nos sucesivos bosquechos de plan xeral. O cometido dunha estación de autobuses non é simplemente sacar os autobuses do centro, nin acoller centros comerciais e aparcamentos soterrados. Debe ser dar a máxima utilidade e o máximo beneficio aos usuarios do transporte público, polo que ubicala nun sitio alonxado das usuarias é, en realidade, acabar co propio transporte público. Nós somos conscientes de que a propia infraestructura por si só non amaña ningún problema, senón é só unha axuda, un soporte para outro tipo de medidas que potencien o uso do transporte público no seu conxunto. Por iso defendemos desde hai décadas o emprazamento da estación de autobuses nos terreos de riego, para entendérmonos, entre as avenidas do Carregal e da Coruña e tras da Fábrica da Luz, para darlle acceso por ambas vías, servizo a un casco urbano cuxo centro dista a menos de 500 metros deste emprazamento e servizo e proximidade á zona escolar, xenerando sinerxias co transporte ferroviario, dada a proximidade da propia estación do tren. Creemos que o momento da redacción do plan xeral é o intre no que hai que abordar este tipo de cuestións, sobre todo tendo presente que o documento inicial non prevé este tipo de infraestructura e semella abocarse a dar por bon o actual modelo de mobilidade do noso concello con cantas disfuncionalidades orixina e as que me referín ao longo da intervención. Por lo tanto, propomos iniciar a revisión puntual das normas subsidiarias por se o plan xeral vai para longo, para construir unha estación de autobuses en Betanzos e recabar o apoio económico da Xunta, a administración competente na materia, para a licitación do proxecto e a construción da estación. E, en terceiro lugar, facultar a alcaldía e a Concellería de Candelas para tomar os acordos que sexan precisos para cumprir con esta moción se se aproba. Mais nada. Voceiro popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bien, la sostenibilidad ambiental, la calidad de vida de la vecinanza,
conseguir espacios públicos, pues evidentemente de mejor calidad, seguros y accesibilidad son claramente objetivos que yo creo que compartimos cada uno de los grupos que tenemos representación en este pleno. Y evidentemente pues mejorar y ofrecer espacios públicos de mayor calidad, pues claro que son necesarios en Betanzos, ¿no? La necesidad de una ubicación de una estación de autobuses. Es cierto que es un debate antiguo que se tiene dado ya en este salón en numerosas ocasiones. Yo creo que incluso se tienen realizado, si no recuerdo mal, tiene habido algún anteproyecto sobre una futura estación de autobuses en diferentes ubicaciones que se plantearon a lo largo de todo este tiempo, ¿no? Es obvio que Betanzos necesita una estación de autobuses. Yo creo que nadie lo va a negar. Hay una carga importante de la densidad de diversas líneas con numerosos horarios y obviamente pues eliminarlo del centro neurálgico del tráfico del municipio pues siempre fue una de las soluciones que se planteaba y en diversas zonas, como dije en más de una ocasión. Diferentes grupos plantearon diferentes ubicaciones. Usted mismo lo dice, que llevan luchando décadas porque la ubicación se plantee donde nos insta en esta moción. Y nosotros lo que creemos es que, evidentemente, estamos ahora mismo con un nuevo equipo redactor del Plan General. Hay una comisión creada sobre el Plan General para tratar todo este tipo de cuestiones, e incluso más. Y tomar a la ligera aquí un acuerdo de que sea aquí ya la estación de autobuses, sin además pues, algún tipo de informe por los técnicos correspondientes o incluso por parte del equipo redactor, a los cuales nos van informando en las comisiones que se establecen para el Plan General, creo que es un poco pues atrevido, ¿no? Tomar aquí un acuerdo ya de cuál es la ubicación. No desconozco si es viable o no en la ubicación en la que se propone aquí. Hay unos terrenos de dominio público marítimo ahí, evidentemente, ahí afectado por otra serie de cuestiones. Yo creo, no recuerdo bien, pero quizás creo que era una de las zonas también afectadas por aquel famoso mapa de inundabilidades aprobado por la Comunidad Europea en enero de 2016 y que afectaba además al plan general que se había propuesto en marzo de ese mismo año. Entonces creo que hay muchas cuestiones aquí que observar y que analizar antes de tomar la decisión de dónde se va a poner o no en un futuro una estación de autobuses. Creo que hay una comisión del Plan General creada para ello, con un equipo redactor, y nuestro grupo lo que cree es que el acuerdo debería de ser tratar este asunto en una futura convocatoria de la Comisión del Plan General y pues, analizar todas aquellas propuestas que cualquier grupo traiga sobre cuál debe ser o no la ubicación de la estación de autobuses. Partiendo de la base, como dije al principio, de que obviamente es necesaria, pero creo que es un tema que hay que analizarlo con detalle, con rigurosidad y con seriedad para ver cuál es la mejor opción. Entonces, lo que nosotros proponemos es que el acuerdo sea que se traslade esto a una comisión, a la comisión correspondiente del Plan General, con el equipo redactor, con los técnicos evidentemente correspondientes, que nos pueden informar y nos pueden detallar sobre la viabilidad o no, tanto en la ubicación que propone el mismo bloque nacionalista, como a lo mejor, cualquier ubicación que propongamos el resto de momento nada más, y muchas gracias. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Señora alcaldesa, a dotación de grandes infraestructuras de transporte no noso país presenta hoxe niveis propios de países desenvoltos que fan que a situación actual non se parece en nada ao momento de partida a finais dos anos 70. Con todo, e a pesar de todos os avances que colocan a España como un dos países con maiores infraestructuras de comunicación do mundo, fai que a día de hoxe persistan déficits de infraestructuras en certos modos e territorios. Nun escenario de restriccións orzamentarias e de certa moderación no crecemento económico do país, é necesario establecer novas prioridades neste ámbito. O que está claro é que as infraestructuras de transporte non serán nunca un fin en si mesmas, porque unha estación de autobuses na nosa cidade a día de hoxe non sería o remedio para a suposta problemática de transporte público que expón o bloque na súa exposición de motivos. Como sinalaba, nos tempos que corren debemos comprometernos a ser especialmente cuidadosos na planificación e execución de actuacións e que no caso que nos incumbe nesta moción debemos de ter unha clara orientación cara á economía productiva e ao servizo público. O investimento en infraestructuras está a cambiar do seu enfoque tradicional a novos enfoques nos que se cubran as necesidades reais do territorio. É por iso que debemos de afrontar o sistema de transporte como un conxunto en si mesmo.
No caso da nosa cidade, foron diferentes os gobernos que se pronunciaron e mesmo iniciaron pasos para a construción dunha estación de autobuses. Se desde o Bloque sempre se defendeu a construción no lugar que hoxe volven a propoñer, o Partido Popular chegou a expor a súa construción en Bellavista. E mesmo chegou a iniciar un expediente, un trámite de modificación puntual das normas para adoptar a posición que sempre defendeu este grupo, que é a de construción de estación na zona do Parque Pablo Iglesias. Posición que sempre defendemos a expensas de que a construción fora da man co funcionamento do ferrocarril e que esta estación servise como e funcionase como unha intermodal que servise como nudo de comunicación na nosa cidade. O que está claro é que os tempos cambiaron e a situación que viven nos nosos días as estacións de autobuses non son as mesmas que fai 20 ou 30 anos, e que a imensa maioría das mesmas, salvando as das grandes cidades, serven como meros aparcamentos de autobuses e, por tanto, non cumpren o fin en sí mesmo para o que foron construídas. No noso caso, a formulación da estación de autobuses como unha intermodal en sí mesma podería ser viable se as frecuencias de ferrocarril non descendesen e se o transporte realmente fose eficiente para o usuario. Pero o certo é que en Betanzos, sendo unha das paradas do tren máis lento de España, coa construción dunha estación na nosa cidade, no lugar que fora estaría abocado a un máis que probable fracaso, porque, como dicía, esta non cumpriría esa función, senón que cumpriría a función de aparcamento e, por tanto, o tráfico urbano na nosa cidade non se vería reducido en ningún aspecto. A isto e a colación á localización que propón o Bloque Nacionalista expón un problema urbanístico salientable e que é salvable, pero como ben sabe, a día de hoxe é inviable. Primeramente, a localización que propoñen non é propiedade municipal nin de ningunha administración pública, senón que é unha propiedade privada e que, por tanto, suporía xa de inicio un desembolso bastante grande para a administración pública. Logo, a maiores, atopámonos cun solo urbano non consolidado, un solo que, como sabe, que habría que desenrolar a través dun plan especial de reforma interior e con todo o tempo que isto levaría e que, por suposto, teria que ir da man do novo plan xeral, no que todos os grupos estamos a traballar e a que, por certo, nos diferentes encontros de participación para a redacción do mesmo e tal e como nos trasladou o equipo redactor, vostedes non realizaron ningunha achega ao respecto. A maiores destas dúas problemáticas, debemos de ter en conta que unha zona afectada por servidume é unha zona de inundabilidade, cuestión que, como sabe, se manifestou nas reunións co equipo redactor do plan, e a maiores ten afección do BIC polo pasatempo ou ben pola catalogación da Fábrica da Luz como inventario do Patrimonio Cultural de Galicia, o cal suporía maiores adversidades á hora dunha futura construcción. En definitiva, e por simplificar esta intervención e ao marxe do anteriormente exposto, non consideramos que en plena redacción do Plan Xeral de Ordenación do Municipio vostedes pretendan iniciar un trámite de modificación puntual das normas subsidiarias para a construción dunha estación de autobuses. E máis cando vostedes, que participan no grupo de traballo para a elaboración deste novo PESON, non realizaron ningunha proposta ao respecto. Por isto, e por todo anteriormente exposto, este grupo vai a votar en contra. Nada máis polo momento. Voceiro nacionalista. Ben, empezando polo principio, nada impide, no que se está a redactar un plan xeral que acaba de estar en informe en consulta previa, pública, nada impide, mentre eso se tramitaron a modificación das normas subsidiarias. Eso fíxose aquí para algún equipamento comercial que está hoxe en día aberto, estáse facendo nos concellos da contorna e non hai ningún impedimento de ningún tipo técnico para facelo. É unha cuestión de vontade política e non hai ningún problema en facelo. É unha cosa que vostedes, por un motivo que sexa, non queiran. Ese é o punto primeiro. Punto segundo. Claro, eu entendo que escapen do debate porque isto vai ao fondo do modelo de cidade. E vostedes, onde toda a vida defendían facer intermodales a que tanto lle enche a boca, agora queren meter un centro comercial de varias alturas. No último borrador do Plan Xeral, e no Plan Xeral do que nos foron informando nas sucesivas charlas o equipo técnico. A máis abundar,
Eu non sei que se dixo nesas charlas e que non, porque non hai actas, co cual non valen absolutamente de nada. Punto primeiro. É a súa palabra contra a miña? Sí. As comisións municipales son organismos do Concello. E como tais, están suxeitas a unha serie de requerimentos formais. E un deles é a acta. E até o momento non nos deron a primeira acta da Comisión de Seguimento do Plan Xeral. E é vostede o responsable como delegado, por certo. Ben. Entón, ese é o punto primeiro. Non hai maneira de o verificar. Punto segundo, aínda que nos dixéramos calquera cousa a título de comentario, que fixemos apreciacións e comentarios en varias desas reunións, o documento acaba de pasar un trámite formal oficial. E aí tamén fixemos cousiñas. E se gustan bien e se non tamén. E somos moi libres de decir en cada momento procedimental o que estimemos. Non dicta vostede a xenda do bloque, nin o argumentario do bloque. Un pelín menos de soberbia non lleva mal. Despois, o avance do último documento previo da última proposta de plan xeral, no emprazamento que nos propomos, pinta dotacións fora da franxa verde, reservada para a cuestión de inundabilidade que vostede se refería. Nada impide facer aí iso. E vostede sabe perfectamente, se non está xogando a enredar, que o plan xeral propón ou ten que propoñer, unha das súas funcións é propoñer diversas fórmulas para facerse co solo destinado a equipamentos. Ben, dentro diso é unha cuestión política, que tipo de equipamento se fai nunha parcela reservada polo planeamento a equipamento. E este é o debate que nos queremos abrir agora. E, evidentemente, unha estación de buses baleira, inhóspita, nas quimbambas, falando coloquialmente, fora do centro ou moi alonxada de onde está a xente, de onde está o movimento, non ten xeito, e un galpón baleiro, morto, inerte, e un gasto innecesario de facer e de manter. Por iso propoñemos esta outra situación, porque está no centro de Betanzos, non como a que vostedes propoñen. Está no medio da zona deportiva, está no medio da zona escolar, está pegada ao casco histórico, está pegada a onde hai movimento económico na propia vila e a onde van vir xente de fora en transporte público á nosa cidade. Evidentemente requiere outro tipo de políticas de mobilidade e de transporte público que non dependen do Concello e que eu creo que non lles pedín a vostedes nesta moción. Pero evidentemente sigue sendo necesario porque cada autobús para nunha rúa distinta e iso xenera ineficiencias e pode ser un edificio de varias alturas con multicines e centro comercial como vostedes prometeron durante anos, ou pode ser unha edificación completamente integrada na paisaxe, apenas perceptible, de planta baixa. Todo depende do que se queira facer. Se un edificio, non recordo como dicían que palabra era, non era simbólico, era outra palabra que utiliza o equipo redactor, un edificio emblemático para que pase algo, que era xustificar un mamotreto de 3 plantas baixo coberta detrás do parque da estación, apantallando a ría, un edificio baixiño, de planta baixa que apenas se percibe desde enfrente e que non altera esa visión que actualmente hai desta zona do Carregal que nos propomos. O problema é outro. O problema é o modelo de cidade e o modelo de mobilidade que queremos. E nos lamentamos constatar que vostedes se abocan a que está moi ben ter cada autobús parado nunha rúa, ter que achantar con que non te podes incorporar pola traseira do campo e a da Praza de Galiza cando hai 2 autobuses parados e en certas horas e todos os problemas que isto xenera para a nosa veciñanza e para quen veña da nosa cidade cada vez que hai un evento e se moven de sitios paradas sin avisar aos usuarios. Nos creemos que todas estas disfuncións eran fáciles de corrixir con esta cuestión, pero claro, insisto, é o problema do modelo de cidade e diante dos problemas hai 2 actitudes: innovar ou conformarse. E o conformismo é o que está matando esta cidade. Lamentamos o seu voto e máis nada, moitas grazas. Voceiro do Partido Popular. Gracias. Bueno, en primer lugar, no sé al final sobre la propuesta que había hecho de llevar este tema a la comisión, o sea, convocar a la comisión del plan general y tratar este asunto, más que nada por el argumento. Sí, sí. Bueno, ahora me explico. Sí ou non? Eu entendo que como engadido non ten problema ningún. Como? Non entendo, porque é incompatible unha cousa coa outra. Non pode ser un engadido, é a moción tal e como a presenta ou... A ver, yo vuelvo a repetirlo por si acaso no queda claro. La propuesta que haríamos es sustituir los acuerdos que aquí se nos presentan y convocar de forma inmediata a la comisión del plan general ya existente
y tratar este asunto con los técnicos correspondientes y con el equipo redactor para que hablen de la viabilidad de esa ubicación o incluso de otras posibles ubicaciones como ya se tienen hablado. A ver, non teño ningún problema, pero hai unha cuestión, que as decisións políticas non son técnicas. O modelo de cidade non responde a un informe técnico, responde a un modelo de ordenar o territorio e a unha concepción do que ten que pasar nese territorio. Por min que non quede, pero... Por favor, acepta a enmenda sustituir os acordos por ese acordo que plantexa o Partido Popular, sí ou non? Sí, É de sustitución, entendo. Claro, efectivamente. o sea, os dous puntos primeiros por ese. Sí, seguir tratando este asunto, evidentemente, pero en la comisión correspondiente. No. Voceiro popular ten a palabra. Bien, explico el porqué de la cuestión. Obviamente, claro que hay una parte que es una decisión política, pero no se olvide que hay decisiones políticas que se han de tomar en correspondencia con una serie de informes de viabilidad y de los técnicos correspondientes. O sea, me parece muy bien la ubicación que usted presenta aquí. Nosotros podemos tener otra propuesta que, obviamente, tiene que ser también analizada y detallada por los técnicos correspondientes, pero usted aquí lo que nos insta es a tomar ya la decisión de que se va a hacer ahí la estación de autobuses. ¿Adjunta usted los informes técnicos correspondientes o algún tipo de informe externo de que avale de que se puede construir ahí la estación de autobuses? Claro, es que, vale, por una parte dice decisión política, muy bien, pero es que hay decisiones políticas que tienen que ir acompañadas, evidentemente, de los informes correspondientes. Lo que usted ahora pretende es que se apruebe ya que la ubicación va a ser ahí. No puede pretender que se apruebe que la ubicación sea ahí sin que, obviamente, nos reunamos. Estamos en un proceso de redacción del plan con equipo redactor, acabamos de empezar las comisiones. Por cierto, señor Hermida, yo creo que sobraba el tema de que nos hicieron achegas. Acabamos de empezar, o sea, aún vamos poco a poco y por reuniones sectoriales de diferentes apartados. Ya iremos achegando, como dicen, o incluso cuando nos vayan pidiendo. Pero a lo que iba, hay una comisión, un equipo redactor, estamos trabajando sobre este tema. Yo creo que es el lugar más idóneo para tratar este asunto. Repito, nosotros, lo dijimos ya en la primera intervención, hay una necesidad, evidentemente, para nosotros y para usted, evidentemente también, de, en un futuro, tener una infraestructura de estación de autobús. Hay que descongestionar, evidentemente, la densidad y la gran afluencia de estas líneas en el centro urbano. Pero entonces lo que usted nos está aquí instando es ya que la ubicación sea ahí. Yo le podría decir que sí. ¿Y qué me avala que sí que se puede? Usted sabe que hay una serie de afectaciones también sobre esos terrenos. Tiene razón en lo que decía ahora en una intervención sobre esos terrenos. Pero también hay otra serie, pero hay que decirlo todo, hay otra serie de afectaciones. ¿Tenemos la garantía de que realmente se puede hacer ahí? Este tema habrá que tratarlo, oiga, en una comisión correspondiente con los técnicos correspondientes, que al final son ellos los que nos dirán si algo es viable o no. Las decisiones políticas, claro que las podemos tomar aquí, por supuesto, estoy de acuerdo. Pero hay decisiones políticas que hay que tomarlas en correspondencia con otra parte, que es la técnica. De ahí venía bueno, pues la enmienda de sustitución que le planteábamos, no para echarle abajo la moción, ni mucho menos, lo estamos repitiendo, estamos de acuerdo en la necesidad de la estación de autobuses, pero oiga, queremos hacer las cosas bien, estamos hablando de una infraestructura importante, estamos en medio de la redacción de un nuevo plan general, oiga, pues vayamos haciendo las cosas como se tienen que hacer y en los lugares que se tienen que hacer. Creemos, vamos, que es así, no es ni mucho menos por tumbar la moción o por decir que el acuerdo que tal, ni mucho menos. Esto era de forma positiva y constructiva y de intentar hacer las cosas siempre lo mejor posible. De todas formas, nuestro voto será la abstención porque entendemos que hay otras formas de hacer este tipo de decisiones. Nada más y muchas gracias. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias. Eu en ningún momento dixen que non se pudieran iniciar unha modificación das normas subsidiarias. Pero, bueno, unha cuestión que vostede criticou no ano 2012 cando o Partido Popular trouxo a mesma moción para que se continuara coa tramitación da modificación puntual das normas, estaban en plenos traballos previos para a redacción do novo Plan Xeral de Ordenación. En ese momento, ben o criticaba. Reiterar nesta cuestión o que dicía o portavoz do Partido Popular. Creo que estas cuestións, e ademais da importancia que ten unha cuestión como esta, que é a instalación dunha estación de autobuses, ten que ser debatida na comisión e co equipo redactor correspondente do plan xeral, posto que non somos políticos, podemos ter unha planificación de como queremos ordenar o noso territorio, pero
estará sempre a expensa de todos os informes sectoriais e de todas as afeccións que ten o noso territorio. E nada máis. Ben, pois, señor secretario, que se someta á votación. Vale. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? A moción queda rexeitada cos votos a favor do Bloque Nacionalista Galego, a abstención do Partido Popular e o voto en contra do Partido Socialista. Si, un minuto ten. A ver, eu non podo traer nada informado por técnicos porque na oposición non temos a administración detrás. Eso me parece bastante obvio. E despois, o plan do 12, señor Concelleiro de Urbanismo, naquela altura estaba nun punto procedental moi diferente ao que temos hoxe. Por eso aquela posición naquel íter procedimental para aquel pexón e por eso esta moción hoxe. Porque os puntos nos que está a tramitación do plan xeral é totalmente distinta nun ano e no outro. E en todo caso vivimos acabando 19. Aquelo xa pouco aporta. Eu entendo que é un debate que debemos ter, un debate, unha necesidade. E unha cousa é abrir o debate político, como se dixo nalgún argumentario, e outra cousa é decidir nun salón de plenos a ubicación definitiva de algo, dunha edificación tan importante como é unha estación de autobuses. Estou falando eu e non o interrumpín en ningún momento da noite. Sí, sí. Eso non é abrir o debate político, eso é tomar unha decisión moi importante. E, ademais, nun espazo no que, tal e como decía o vocero do Partido Popular ou o vocero do Grupo de Goberno, con moitas afeccións, que os que estamos aquí non temos, entendo eu, a capacidade para decidir se é ou non posible. Entendendo que estamos na elaboración entre todos e todas dun plan xeral, coincido abertamente co manifestado polo voceiro do Grupo Popular, neste caso, e sin que sirva de precedente, de que o lugar ese é o lugar axeitado para debatir políticamente e escoitar aos técnicos e técnicas o que teñen que decir ao respecto. Ben, punto seguinte.